Aldea de Niño d'Águia en Xunqueira de Espadanedo regresou este fin de semana o seu pasado máis esplendoroso coa recreación do antigo proceso de cocción da cerámica no marco da sexta fornada tradicional. As apañadeiras volveron cargar nas súas cabezas os cestos coas pezas recollidas o venres nun emotivo percorrido nocturno baixo a luz dos fachós e foron as transportando ata o forno comunal. Alí o lume foi facendo o seu labor coa mesma paciencia coa que os cacharreiros traballan o característico barro amarelo da zona. A xornada festiva, declarada de interese etnográfico, arrancaba cuns parlamentos ante os numerosos veciños e visitantes presentes, vestidos con roupa da época. Agustín Vázquez, mestre oleiro e presidente da Asociación de Veciños, reivindicou que a olería tradicional de Niño d'Águia debería estar catalogada como patrimonio cultural e afirmou que é triste que se perda un oficio que foi sustento da humanidade e que actualmente xa só practican na vila o seu fillo José e Elías González en Gundibós. O cacharreiro tamén se lembrou de Estrella, unha apañadeira afinada recentemente e homenaxeada. A Deputación traballa agora para declarar a olería de Niño d'Águia como indicación xeográfica protexida no ano 2027. A fornada forma parte dos eventos que a Xunta de Galicia recoñece no marco dos Días Europeos da Artesanía. Mentres os cacharros se cocían no forno, arredor de unhas 250 persoas gozaban doutra exquisitez feita ao lume, un menú a base de callos. Foi o anticipo dunha tarde de marcado carácter musical que arrincou cun fiadeiro e continuou cun obradoiro de baile tradicional da man de Artur Puga. Tamén abriu as portas o Museo da Olería Local e xa a noite a cea deu paso a unha animada foliada. Niño d'Águia pechou así un sábado de festa, pero tamén a reivindicación do orgullo cacharreiro.